Que tal? Moi boa noite, un saúdo dende a televisión local de As Pontes. Tempo de información e tempo de As Pontes hoxe. Pechamos semana informativa e comezamos hoxe falando do Parque de Carbóns e outra das infraestructuras chamadas a demolición por parte de Endesa, pero cando arrancaba esta demolición atopábanse con que había unha petición dunha moratoria sobre esa infraestructura. Como non hai resposta, comezou esa demolición e dende o Concello unánimemente onte decidíase que se agarde a ter un dictame. Respaldo unánime onte do Pleno a proposta de solicitar á Consellería de Cultura a suspensión cautelar das obras de desmantelamento nas instalacións da central térmica de Endesa tras o inicio pasado luns dos traballos de desmontaxe do Parque de Carbóns. O equipo de Goberno e Oposición uníronse para demandar unha orde de paralización inmediata das tarefas de derrubo desta megaestructura, malia carecer de blindaxe legal a raíz das protestas lideradas pola Plataforma en Defensa do Patrimonio Industrial das Pontes. Dende o Concello, todas as formacións políticas sumábanse ao chamamento da entidade que preside Miño Guerreiro, que xa solicitou da Dirección Xeral de Patrimonio que interrompa as tarefas de derrubamento do parque, mentras non se resolva o expediente aberto pasado mes de decembro. Malia que houbo diferentes posturas con respecto ás actuacións que se estiveron a levar a cabo e o que debe demandarse canto a salvagarda ao patrimonio industrial, o alcalde das Pontes zanxaba calquera debate apelando á premura de amosar unanimidade nunha demanda que tiña que ser unitaria. Valentín González Formoso apuntaba que a convocatoria de onte tiña como obxectivo mostrar unidade e coherencia á hora de demandar a protección do patrimonio industrial da vila, sempre cando isto sexa compatible co emprego e non implica un esforzo económico para as arcas municipais. Foi a Edil de Cultura Nona Tenreiro a encargada de ler o acordo final desta sesión e no que se recolle precisamente ese chamamento á Xunta para que tome medidas que permitan protexer estas infraestructuras singulares coas que contan Endesa nas Pontes. Esta alcaldía, no marco citado de colaboración interadministrativa, estimando que o benestar na súa integridade ameazado, solicita a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude a adopción de medidas cautelares necesarias para salvaguardar o Parque de Carbóns da central térmica de Endesa polos motivos expresados en tanto canto non se adopte unha resolución á petición realizada de declaración de BIC. Ademais, esta demanda conxunta tamén onte se decidía poñer en marcha unha campaña de recollida de asinaturas que arrincará o luns para que todos os veciños e veciñas que así o desexen se sumen a estas reivindicacións. O Concello das Pontes continúa a desenvolver os seus programas de atención socioeducativa, un piar fundamental da Consellería de Benestar Social, no que se traballa fundamentalmente tamén o reforzo educativo e o espazo en familia. Acompañar e respaldar as familias na crianza das novas xeracións é un dos piares básicos do Sistema Municipal de Benestar e do que da Concellería que dirixe Tania Pardo sempre estiveron do máis orgullosos. É que a programación municipal de atención socioeducativa é fundamental no día a día de moitas unidades familiares das Pontes, grazas ás diferentes actividades e iniciativas que durante todo o curso impulsan dende a Concellería de Benestar Social co respaldo dos centros educativos. Reforzo educativo e espazo en familia son dúas das principais propostas deste programa co que se busca traballar dun xeito multidisciplinar en ámbitos como o académico, a cultura, a sociedade ou as relacións interpersoais e que teñen como obxectivo apoiar as familias e os menores para previr situacións de risco, fortalecer as habilidades das familias para afrontar desafíos e garantir que todos os menores poidan acceder a oportunidades educativas e de desenvolvemento en igualdade. De feito, a propia Tania Pardo vende facer balance destas dúas iniciativas. Reforzo educativo está a contar neste curso con 23 rapaces e rapazas de entre 6 e 17 anos, estudantes dos centros da vila, os que se lles ofrece recursos para mellorar as súas competencias educativas e sociais, fomentar a autonomía, a autoestima e a responsabilidade, así como educarnos nos valores transversais. Por outra banda, Espazo en Familia céntrase en acompañar as familias na crianza e na educación dos seus fillos e fillas, proporcionando ferramentas para afrontar de forma positiva e constructiva os conflitos naturais da convivencia. Da man de titorías individuais e encontros grupais nos que se analizan e debaten temas educativos, foméntase a aprendizaxe de pautas educativas e habilidades de comunicación asertiva. A isto súmanse as actividades nos propios centros educativos con propostas adaptadas a cada unha das etapas escolares. Así, en educación infantil, trabállase a educación emocional, a alimentación saudable e o respeto polo medio ambiente a través do xogo e das experiencias prácticas. En primaria, o alumnado aprende a xestionar emocións, respetar a diversidade, cuidar da saúde e usar a tecnoloxía de forma responsable, mentras que en secundaria e na FP básica, a proposta céntrase no desenvolvemento integral, no benestar emocional, na autoestima, en habilidades sociais, educación afectivo-sexual, pensamento crítico e hábitos saudables.
Precisamente Tania Pardo apuntaba o fundamental deste tipo de actividades e que durante estes anos permitiron previr situacións de risco, apoiar a menores en situación de vulnerabilidade, mellorar o rendemento escolar e promover a igualdade de oportunidades. A Sema de Adil recalcou o compromiso do Goberno municipal co benestar das familias e a igualdade de oportunidades dos veciños e veciñas, e que, segundo puxo de manifesto, seguirá a ser un dos piares básicos das políticas do actual equipo de goberno que, segundo anunciou, vai seguir investindo en educación, acompañamento familiar e en formación integral do alumnado para construir unha comunidade máis forte, solidaria e inclusiva. E seguimos tendo novas de literatura local, de produción, de creación. Xosé Manuel Felpeto, un clásico, vai polo seu terceiro libro, teno xa, agora mesmo, nas librerías, está o presentando en diferentes localidades, dentro de mes e medio estarán As Pontes. A Biblioteca Ribera Rouco segue a presentar o seu amplo calendario de citas literarias para as vindeiras semanas e un nome propio que non podía faltar é o do xermadino Xosé Manuel Felpeto, que ten novo libro. Memorias dun porcoteixo é o título desta terceira publicación, editada por Tristram de Lugo, en a que volve contar con ilustracións do seu amigo Leandro Lamas, tras a compartir experiencia nos seus dous libros anteriores, O Pau de Ferro e Branco Xiz tirando a negro. Este novo traballo recolle 19 relatos nos que se fala sobre a condición humana, as nosas miserias, as ausencias, as bondades, o amor ou o desamor, e cunha dose de retranca que poderemos debullar máis polo miúdo vindeiro 6 de marzo, xa que esa será a data na que Felpeto presente este novo traballo ante a veciñanza das Pontes. Fun ao mundo do relato, que sempre me encantou, un xénero que sempre me encantou, non está tampouco moi extendido, pero sí, sigue vivo, sigue moi vivo, ademais. Me fun aí porque se me adaptaba moi ben ao que eu tiña, porque tiña, vamos a chamarlle unha libreta de campo, onde fun recollendo que moitas historias, moitas lendas, moitos contos, moitas anécdotas, durante moitos anos. E tiña ali, aquela libreta estaba ali esperando por mí, moitas veces miraba para min como que estás tardando. Entón chegou o punto en que creín e considerei que había que adaptar en un tanto por cento, despois se eso explicamos ese tanto por cento, pero que había que salir do armario, había que salir dese caixón e poñerse a traballar nel. E o que mellor se me adaptaba non era, porque eran moitas, de feito tuve que facer unha escolla bastante grande, pois eran os relatos. Comecei un pouquiño tamén da man da editorial, a editorial Tristán, porque lle gustou moito o proxecto, mandei un ou dous, e lles gustaron aos editores e me dixeron que seguira entre 18, 22 ou 19, pero como eran anécdotas que podía facer, neste caso 19 historias distintas e que nada tiñan que ver unha coas outras, pois se me adaptaba moito máis ao relato. Ben sei que é un pouquiño máis complicado que a novela, pero se me adaptaba moi ben ao que eu realmente desexaba facer. Ademais desta cita, o autor xa protagonizou varias convocatorias para dar a coñecer a súa última aventura literaria. Así, Memorias dun porcoteixo xa pasou por Neda e, por suposto, pola parroquia de Cabreiros. Agora agarda As Pontes, aínda que os veciños e veciñas da vila teremos aínda que deixar pasar todo febreiro para xa en marzo poder desfrutar deste conxunto de relatos e desas verbas e análises que marca cada unha das presentacións e visitas do autor xermadino. Unha moi boa opción para facer máis levadeira esta espera pode ser achegarnos neste caso á librería Xandra e mercar xa un dos exemplares desta escolma de relatos para poder ir desfrutando do bo facer e, sobre todo, do bo escribir de Felpeto. Onte volvían os xoves na Biblia e volvían a partir de novo no propio espacio de biblioteca de un obradoiro. Cada 30 de xaneiro de 2017, a Consellería de Cultura e a Asociación Galega de Profesionais da Ilustración renden homenaxe a esta arte, a do debuxo, imprescindible na industria cultural e en especial no mundo da literatura. E precisamente na Biblioteca Ribera Rouco optaron por dedicar a convocatoria esta semana dos xoves na Biblio a reivindicar o importante papel de ilustradores e ilustradoras. Así tocaba deixar descansar os contos, obras de teatro e monicreques para que os lápices de cores e os rotuladores tomasen o timón dun obradoiro de deseño de marcapáxinas. Unha actividade que volvía a ser todo un reclamo para os usuarios e usuarias máis novos que esgotaban as prazas habilitadas para esta cita que se encargaron de impartir os monitores de Dido Arts. Xa a vindeira semana tocará retornar á Casa do Peso. Ali o xoves, día 5, dende as 6 da tarde, teremos o espectáculo Mans, co que o contacontos Pablísimo está a conmemorar o seu 25 aniversario na profesión. Como sempre, a entrada será libre ata completar aforo. As comunidades enerxéticas, unha aposta parece que está funcionando polo aforo enerxético, pero para iso evidentemente temos que contar coa información e coa formación para poder acceder a elas, para poder sumarnos.
En Aspontes imos ter unha charla para explicarnos como funcionan e como crear unha comunidade enerxética. Sempre de agradecer que poidamos reducir o gasto en facturas como a luz ou o gas, aínda que moitas veces a falla de información ou o descoñecemento de que existen axudas e programas públicos que precisamente se poñen en marcha para fomentar o aforro enerxético son o lastre que impide a veciñanza acceder a medidas dirixidas a reducir o custo económico de recursos deste tipo de suministros. Para paliar esta desinformación e que pontes e pontesas de a pé poidan tomar nota das convocatorias públicas das que se poden beneficiar e así reducir gastos no suministro de enerxía, o Grupo Seitura 22, co respaldo do Concello, está a preparar para o mes que ven unha xornada informativa sobre a creación de comunidades enerxéticas nas Pontes. A convocatoria terá lugar o 25 de febreiro na Casa do Peso, co obxectivo de dar a coñecer o que é unha comunidade enerxética, os beneficios que ten para os veciños e veciñas e as diferentes axudas do programa LEDER 2026, xa convocadas ou que se porán en marcha este exercizo e que van dirixidas a sustituir instalacións térmicas fósiles por sistemas de aerotermia, biomasa, xeotermia, hidrotermia ou solar térmica, ou para a conexión a redes de calor de orixe renovable. A convocatoria desta charla está aberta a toda a veciñanza e arrincará ás 7 da tarde. Fin de semana e toca falar de cine, volvemos ter cine para os nenos e nenas e tamén para adultos. Témolo esta fin de semana tanto sábado como domingo nas funcións habituais. Un thriller e unha película de animación. Tras dunha semana na que hubo que ir superando borrasca tras borrasca, a fin de semana semella que non vai traer consigo un descanso, así que tocará deixar os plans ao aire libre para optar por outras actividades lúdicas a cuberto. Unha moi boa acción é visitar unha sala de cine, se por riba non temos nin que coller o coche e podemos quedar nas Pontes, o plan xa é de 10. Por iso toca recomendar para o sábado ou o domingo a chegarse a Casa do Peso e desfrutar ali de calquera das 5 sesións de cine programadas para esta fin de semana. Comezamos cos máis pequenos, porque mañá e o domingo ás 5 teremos o filme de animación El pollo liebre y el secreto de la marmota. Segunda aventura en gran pantalla de Hooper, o polo lebre, e que se vai ver envolto nunha viaxe polo espazo e polo tempo para descubrir un importante misterio sobre o seu pasado. Marmota. Anda, mira qué listo cuando se lo dan mascadito. ¡Wala! Habrá que escalar. Y tirando yo os espero aquí. ¡Anda! ¡Qué mono! Encontraré a la marmota. ¡Eres la mejor! ¡Bien dicho, jefa! Y dejad de llamarme jefa. Perdona, jefa. Salvará al mundo de un buen pollo. No hay exploradores como ellos. ¿Estamos atrapados? ¡Para! Pollo liebre y el secreto de la marmota. Cuando te avise, métele gas. Avísame cuando no estén. A animación para os máis novos é thriller psicolóxico supervendas para o público adulto, porque chega a La Asistenta, a exitosa adaptación á gran pantalla da primeira das novelas da saga ideada por Frida McFadden. Sydney Sweeney e Amanda Seyfried son as protagonistas dunha produción na que coñeceremos os Winchester, unha aparente familia perfecta que decide contratar a unha xove como asistenta. A cousa complícase cando o que parecía un emprego ideal se convirte nun pesadelo con mentiras, portas pechadas, secretos moi escuros e unha señora da casa cada vez en peor situación mental. Genial. Bueno, ¿te enseño la casa? ¿Quieres ver dónde vas a meterte? El trabajo consiste en limpiar, ordenar y cocinar cosas sencillas. Hola. Millie va a vivir con nosotros. ¿A vivir con nosotros? Andrew, ya te lo dije. Será parte de la familia. Quiero que te sientas segura aquí. Sí, claro. Para tu puerta. Eres un ángel. No sé qué haría sin ti, Millie. Necesito este trabajo. No puedo perderlo, no quiero volver atrás. All I'm asking, baby.
Tengo moi buenas vibraciones, Mil. O filme contará con 3 pases, mañá ás 7:30 ás 10 da noite e o domingo ás 7:30. Como sempre, as localidades para calquera destas convocatorias podense adquirir na web aspontes.sacatoentrada.es ou ben na billeteira da Casa do Peso 30 minutos denantes de cada proxección. Hoxe venres é o último venres de mes, por tanto toca foliada. As recuperadas foliadas, agora o dedo na Rita e no Medulio. A música tradicional tamén pode ser unha moi boa opción para desfrutar do tempo de ocio e precisamente nuns minutos temos cita coas gaitas, tamborís e pandeiretas da manda segunda edición das foliadas do Muiño de Rita. A Sala Medulio volverá a abrir hoxe as súas portas dende as 10 da noite, a xotas, maneos e mazurcas coa organización dos grupos locais no Cómbaro, Canabella, as escolas municipais de pandeireta, percusión, gaita e baile, os feroces da Galgueira, os Trevillas, a Xóuxere e Retranca. Unha cita de entrada libre que precisamente ten como cabeza de cartel a formación Retranca e que vai contar coa compaña da banda das Somozas Tocata Show. Tras destas dúas actuacións, como xa é habitual, abrirase unha foliada popular na que todo aquel veciño ou veciña que o desexe poderá botar uns bailes e incluso animarse a tocar algunha que outra peza. E quen quera desplazarse a ver teatro pode ver con grupo das Pontes, porque o grupo O Catre está en Neda. O Teatro Made in As Pontes e as compañías da nosa vila estanse a converter en todo un referente nos certames teatrais para afeccionados da comarca. Un exemplo témolo da man de O Catre, que mañá volve saír á estrada, neste caso para chegarse a Neda co seu paripeo cabaré. A compañía pontesa foi unha das escollidas para tomar parte na primeira edición do certame de teatro amador Concello de Neda, e onde a formación pontesa comparte cartel cos grupos Noite de Bohemia, O Pai Teatro e Teatro do Esteleiro. Este particular cabaret segue sumando representacións e que dende a súa estrea no 2024, estas divas da comedia, do humor e da sátira xa pasaron polos escenarios dos sábados teatrais de Cabanas, polo Agro Cabaré de Canido, polo Instituto Rosalía Mera grazas ao Festival Cultural Escolar Afeccionado da Deputación da Coruña ou polo ciclo de teatro do Concello de Vedra. Mañá a viaxe será curta porque o ciclo de teatro de Neda ten como escenario a Casa da Cultura do Concello nedense, onde regresarán a música, o baile e as plumas baixo a dirección de Agustín Bolaños. O espectáculo arrincará ás 8 e as localidades terán un prezo de 2 euros. Tócanos agora repasar tamén o deporte desta fin de semana. Imos co calendario. O Clube Deportivo As Pontes repite como local esta fin de semana nunha xornada na que buscará sair dos postos de descenso directo. Desta vez, o rival é o Sporting Cambre, que visita Poado o domingo ás 4:30. Pola contra, o equipo feminino xogan Oleiros tamén o domingo ás 10 contra Santa Cruz e ás 10:30 no campo da Torre tamén o domingo teremos o equipo de veteráns de División de Honra contra o Español. En xuvenil, os A xogan mañá ás 6 ante o Portuarios no Poboado e os B visitaban esta tarde o Narón B. Xa en cadetes, os A visitan mañá o Racing San Pedro ás 12, mentres que os B teñen xornada de descanso. En infantil, os rapaces reciben mañá ás 4 Ortigueira e o conxunto feminino viaxa a Coruña, onde as agarda o Victoria nun choque que arrancará ás 6 da tarde. En categoría Levín, os A ían esta tarde a Narón e os B xogan mañá na casa, dende as 10:30 ante o Clube de Campo de Ferrol. E en Benxamíns temos saída para os A, que mañá ás 11 visitan a Mugardos, e encontro como local dos B tamén mañá, dende as 11:30 ante o Val. E os máis novos, os prebenxamíns, tamén teñen xornada. Os A, co encontro mañá ante o Portuarios no Poboado, dende a 1:20, e os B xogaban esta mesma tarde ante o Canido. En fútbol sala, complicada saída para o Esteo, que visita a Mariña para xogar co Xove mañá ás 6:30 no Municipal do Concello Lucense, con necesidade para os de Iván López de puntuar para seguir no alto da táboa. Pola contra, o equipo B xoga o domingo ante o Narón Freixo, en das 12:30 no Pabillón Municipal, e esa mesma xornada, dende as 4:30, e tamén na Fraga, celebrarase o encontro de Liga entre o Esteo Cadete e Unidade de Fene. En preferente, os infantís reciben o domingo ás 7:15 o Ribeira e os alevíns tamén xogan o domingo nas Pontes, pero a mañá dende as 11 e tamén ante o Ribeira. En primeira futcal transutemos o Alevín B, xa que os infantís B descansan con cita domingo na Fraga ás 5:30 ante o Ares. E do Esteo ao Lago, porque temos encontro en preferente feminina, o domingo con visita do Lago a Compostela ás 7 da tarde, xa o equipo masculino senior tamén xoga o domingo e ás 7 pero na casa do Helvetia da Coruña, e en cadetes, o conxunto feminino de preferente visita o domingo no Narón Freixo, ás 6:15. Na mentres os rapaces xogan na casa do Parrulo, tamén esa mesma xornada e á mesma hora. Encontro tamén o domingo para o cadete B a 1 da tarde na casa do Caranza, e en infantís temos saída para o equipo de preferente o domingo ás 5:30 con encontro ante o Parrulo e mesmo rival para o Alevín de preferente, que hora media antes, neste caso ás 4, e tamén na Malata, xogarán ante o equipo ferrolán.
Na mentras os alevins B xogarán o domingo ás 5:30 ante o Galesport de Ferrol e as rapazas teñen visita mañá ás 8 o Ventorrillo. Esta fin de semana descansan os equipos de Benxamín e Prebenxamín antes de iniciar os encontros para as fases de ascenso de categoría e que terán lugar xa os días 7 e 8 do mes que ven. E en hóquei a patíns, esta semana só xoga o equipo alevín, pero con 2 partidos. Os 2 van ser na casa contra senllos rivais da zona alta. Mañá reciben o Raxoi ás 11:30 na Madalena e o domingo á mesma hora no mesmo escenario a outro equipo santiagués, o Berenguela. Rematamos con rugby con 2 partidos de base aquí nas Pontes, porque o M16 e o M18 xogan no Poboado o domingo á mañá os 2 ante o Vigo. Foi todo por hoxe, por este venres, e foi todo por esta semana. Primeira semana de retorno dos informativos diarios á televisión local. Seguiremos cada día contándoche dende aquí a información de aquí. Quedamos, se che parece, para o luns. Pasado unha boa fin de semana, abrigádevos. De aí ca luns, boa noite e bo descanso.